A CIP vai ser responsable desto, vais a votar a favor e, polo tanto, vais a ser responsables que en Pontareas non haya un espazo sociocultural e si haya un mercado que non sabemos, e vos o dixestes na exposición, o argumentastes de forma bastante clara, onde está ese consenso, onde está a participación, onde están os estudos, sin embargo, vais votar a favor. Tedes unha capacidade de camaleónica impresionante. Porque é curioso. Argumentades perfectamente por que hai que votar en contra, pero sin embargo vades a votar a favor. Me gustaría que responderades ante eso, porque Pontareas ten demanda da realidade cultural. En Pontareas temos un déficit que ese goberno, o anterior goberno, tardou 8 anos en poder corrixir e non o corrixiu. Tamén hai que asumir en primeira persoa ese déficit, porque é certo, porque os colectivos sociais, os colectivos culturais demandábamos durante moito tempo que existiran esos espazos. Non vendades como xestión o que é ideoloxía. Isto é política, non é xestionar. E vos o deixastes claro durante a campaña electoral. Queredes levar aí o mercatea. Por qué? Porque non queredes o desenvolvemento cultural deste pobo. Porque tedes medo a verdadeira liberdade. Porque o que queredes é cumplir coas vosas promesas. Unhas promesas que son improvisadas, ademais. Porque non hai un estudo riguroso. Silvia non explicou todavía cal vai a ser a alternativa a esos espazos culturais. Vamos a formular algunha alternativa para que a sociedade podamos participar en verdadeira democracia e podamos participar da democracia cultural que tantos anos levamos demandando dende as rúas en este pobo. Porque a cultura é quen empodera a clase traballadora e vos tedes medo diso. Levades anos tendo medo diso. Por eso hoxe formulades un proxecto que é ideolóxico. E Silvia, eres arquitecta. De sobra sabes os procesos técnicos seguramente moito mellor que eu. Seguramente. E estás dicindo que hai un cambio de uso motivado por unha cuestión técnica. Non, é un cambio de uso porque vos decidistes. Hai un novo proxecto porque vos decidistes. Podíades traer o anterior proxecto aquí actualizando os prezos. Sería tan sinxelo. E desde Pontareas en Común nos comprometemos. Si en 8 días ou en 10 días traedes a este pleno o anterior proxecto modificando os prezos, teredes o voto a favor de Pontareas en Común. Pero cada quen que se responsabilice do que vai a votar. En Pontareas existe un problema de desenvolvemento sociocultural. E este proxecto iba a dar parche a ese problema, porque non sabíamos como iba a ser. Evidentemente non está inaugurado, claro que non, o sabemos nada, claro que non está inaugurado. Pero había un deseño, había un proxecto que se pode consultar, que nós pudemos consultar sin estar na oposición. Este goberno ten moitas cosas que criticar, o anterior goberno, moitísimas. Faltou participación, faltou análisis con moitos colectivos. Por suposto que sí, hai cosas que podedes criticar, pero hai outras que non. E o proceso cubría unha necesidade. E vos o que estades cambiando aquí ideolóxicamente este proxecto. E a CIP está compartindo este criterio. Porque argumentades, pero logo vades a votar a favor. E vades a sumar os votos que necesita este goberno para que mañán se poida levar a ese lugar ou se aprobe en esta corporación un proxecto que fala de mercatea. E que logo negociaremos o uso, non, pero que o uso está definido no proxecto.